Vamos a presentarnos nós. Eu chamo Natalia. Eu chamo Elvira, pero a verdade ainda non me coñezo ninguén mesmo. Pero iso que importa, porque hoxe aquí neste programa nos coñecer a fondo. O que quere decir a fondo é a fondo. Por que? Profundamente. Porque que fixemos nós neste programa? Pois recorrimos todo este instituto, o Marco do Campallón, e gravamos a varios alumnos facendo cousas que ni sequera saben os seus pais. Eses alumnos que como se expresan, de que formas, cantando, berrando, bailando e morre que? Morre algo. Pois está. Veña, vamos, Pedro! O vídeo! Ti como te expresas? Eu expreso a primeira vez. E vos? Eu expreso-me cas muletas. Eu expreso-me en galego. Cantando. Berrando, non pasa abaixo! Sempre en galego! En galego? Eu expreso-me cantando, bailando, diante do espello. En galego? Vendo! Falando. Que estou, Vistes algún carente coñecido? Ai, que jamberretes. Aquí seguimos da lingua paterna. Pero, estamos falando do mismo, creo que xa aburro o que. Imos falar de outro tema que ten moito que ver, que é a escrita. Sí, vamos a ensinarnos un vídeo no que o noso amigo Eduardo lle fai unha entrevista ao famoso Xosé Vilas. En faría a Eduardo. Xa sabes, Eduardo sempre está en todo. Pero, vos queres saber que é o que falou con Xosé Vilas? Pois, velo vídeo! Moi boas tardes, compañeiros de A Lingua Pacer. Estamos hoxe aquí, dende Gres, dende a Fundación Xosé Neira Vilas, con que nos atopamos aquí. Boas tardes. Boas tardes. Hoxe temos o placer de facer unha entrevista en exclusiva para Oías Vila de Cruces. Xosé Neira Vilas naceu aquí, en Gres, no ano 1928, no seno da familia labrega. Estuvo emigrado en Cuba. Díganos, señor Xosé Neira Vilas, como é que estando emigrado en Cuba por América adiante e seguiu publicando os seus libros en galego? Eu estive emigrado primeiro na Argentina e depois en Cuba. O sea, a miña emigración, que durou 43 anos, pois repartas entre dous países que foron aos que máis galegos chegaron en tantísimos anos. Pois escribín en galego por fidelidade á miña lingua, a lingua dos meus pais, dos meus avós, dos meus veciños. E que ademais eu, cando emigro, en Buenos Aires, descubro Galicia. Ao descubrir Galicia, en contacto con grandes mestres do exilio, Luis Seoane, Lorenzo Varela, Rafael Dieste e outros, pois eu asumo Galicia, a historia que eu non conocía de Galicia, que non me enseñaran aquí, aprendira en América. E logo, ao descubrir Galicia, asumo xa a lingua como un medio, un instrumento de identidade persoal. E entón eso era xa algo como un deber, como unha obriga íntima, escribir en galego. O seu libro máis famoso foi Memorias dun neno labrego, que nos conta a historia de Balbino, un rapaz da aldea. Balbino falaba galego, a lingua que nos falamos hoxe en día, pero as cousas teñen cambiado moito. En que falaría hoxe o neno labrego? Pois penso que falei igualmente en galego. As cousas cambiaron, pero os idiomas non cambian tan facilmente. Nós falamos de galego dende hai 8 séculos. E hai unhas diferencias, naturalmente, ao longo do século, pero en 20, nin 30, nin 50 anos non se nota, non se perciben. Pode haber un deterioro no idioma, pode haber alguna palabra incorporada, algún anglicismo, algún galicismo, alguna palabra que ven de outros idiomas, incluso por outra amplitude de cultura, pero nada máis que eso. O que cambiaron foi a sociedade, naturalmente. As relacións pais-fillos non son igual que 60 anos ou 50. A escola non é a mesma, afortunadamente, daquelas escoliñas unitarias ou xa hai centros escolares de outras dimensións. Os rapaces de hoxe visten mellor, comen mellor, teñen luz eléctrica, en fin, o Balbino dos anos 40 é moi distinto aos rapaces de hoxe. Pero en canto ao idioma, non penso que non habería grandes diferencias. O Balbino de hoxe, pois, contaría outras cousas, ou algunhas cousas modificadas, pero contarías na mesma lengua que contou hai eses anos que transcurrían desde que ele era rapaz. Hoxe, desgraciadamente, hai moita contaminación híbrida do castelán e, desgraciadamente, tamén hai pais que educan os seus fillos en castelán. Bueno, a contaminación do castelán non é nova, é natural que haxa influencias. O castelán está contaminado polo francés,
o castelán está contaminado por outras linguas, incluso neolatinas. É unha lingua irmán, é natural que se que tamén hai palabras galegas insertas no castelán, como morriña e outras, así que a influencia é mutua, ainda que naturalmente polo prestixio do castelán, pola escola durante tantos anos sin utilizar o galego, pois a influencia do castelán no galego é moito maior. Bueno, pois moitas gracias, foi todo para nós un placer. Vos seguide falando en galego, como nos dixo aquí o señor Xosé Neira. Volvendo de Jerez, seguimos coa segunda parte da enquisa. Seguimos con nosos compañeros, vendo os caretos, e a verdade non sei como non reventou a cámara, porque vendo as cousas que se ven... Eu expreso-me en galego. Eu expreso-me no medio dos papéis. Eu expreso-me ca lingua do meu povo, o galego. Expreso-me andando de festa. Eu expreso-me en galego e facendo parvo sempre, facendo rir a toda a xente e sabes, aquí a resposta con teña. Chao. Eu son meco. Eu non sei como expreso. Vaya, que temos que aguantar aquí na lengua a facer. Mira como se expresa, home, mira como se expresa. Uns pintando na mona, ai, ainda vai que algúns pintan algo decente, como aí Paco Lareu que vive en Piloño. Queres ver algo dentro? Pois veña, adiante. Como digo, eu expreso cando me deixan, algunhas veces bicando unha pedra, outras veces acariciando unha pel, outras veces diluindo a pintura. A lingua, sabedes que é a lingua? Isto! A lingua de que? De expresarnos. Sí, de expresarnos, eso digo agora. Non se van a partir hecho, pero antes ímonos despedir. Aquí Natalia. Aquí Elvira. Televisión Cambayón. No programa Botarín Norte. A sabedes, a facer unha vaca. E isto foi todo en Televisión Cambayón.